Nos cuarto da tarde aquí en Viveiro hai uns 15 graus e o ceo está negro. De momento non chove, e digo de momento porque está previsto que esta noite cheguen as choivas e van quedar a fin de semana, pero non pasa nada porque xa saben que a fin de semana poden quedar na casa vendo Hora Galega, que como saben traemos do bon o mellor. Pois aquí na Coruña pero non marchamos de Lugo, porque se nos imos chegar a Mariña tamén temos un Belén ben xeitoso. Cuidado que chama moita atención, Home, claro que chama a atención, porque eu non sabía nada disto. Menos mal que está hoxe ali Hilda para amosárnolo, porque claro, estamos en Viveiro en directo, porque hoxe inauguras ese Belén xigante da vila, Ollo, Hilda, porque me dixeron que aí hai figuras a tamaño real e eu necesito ver esas fermosuras. Pois mira, xa as vedes, además, en Hora Galega temos a exclusiva, porque está sendo agora a inauguración, pero nós temos aquí para a nosa audiencia, aquí que además estou co impulsor, con Jesús, que me di que é a primeira vez que este misterio está dentro dun portal, como tal. Pois sí, é verdad, normalmente facemos unha edificación fora, cerca do atrio, tal, a primeira vez que o metimos nun portal é esta vez, que este é ademais a Casa Rectoral, no portal da Casa Rectoral. Bueno, imos ir camiñando por aquí, porque isto é como unha cidade. Aquí o Belén, máis que verse, vívese. Eu quero preguntarche, como empezaches nesta aventura? Pois isto foi unha casualidade. Resulta que no Casino de Viveiro arrancaron todo o papel do salón. En aquel momento empezaban a levarse os belés de papel maché. Entonces decidimos con aquelo crear as tres figuras importantes. Bueno, San José, a Virxen e o Neno, non? Desde aí foi crecendo hasta isto. Crecendo, que temos aquí, vedes agora mesmo unha nora de 4 metros, pode ser? Posiblemente teña 5, 5? E funciona aquí todo a auga, todo. Decíades que sodes 4 personas aquí creando cousas. Montando somos 6 ou 7. Despois, como parte creativa e máis activa, somos menos. Pero bueno, sí, somos, vamos decir, 7 en total. Bueno, además, contábasme que isto é totalmente gratuito, poder velo. Totalmente. Isto está aberto todos os días, desde as 10 da mañá hasta as 11 ou 12 da noite. Bueno, só lo pechamos por motivos de seguridade durante a noite. Mira, xusto teñen aquí unha imaxe que é unha das que máis me impresiona aquí. Podes nos explicar un pouquiño que é este aquí, o palomar este? Un palomar é unha floristería, digamos, donde aparece a figura que dice que berra a toda a cidade que está pasando isto de que vai nacer o neno e todo este tema. Bueno, que ademais vedes que está todo explicado. Se alguén non ten moi claras así os pasaxes da Biblia, non se preocupen porque aquí explícano todo. Queda moito por ver, pero non vos preocupedes porque dentro de unhos intres vou vos ensinar, porque queda vos por ver un montón de cousas maravillosas que hai aquí neste Belén que, como digo eu, máis que verse, vívese. Bueno, vedes que estamos aquí con Herodes neste Belén que xa está inaugurado e que non para de entrar xente. Aí vedes toda a xente que está entrando, toda a xente que xa está dentro dando voltas. A verdade é que é impresionante. Imos ver o que opina a xente. Señora, podemos facer unha pregunta para a tele? Queremos preguntarle que lle parece este Belén. Gostarme moito, é que eu son de Lugo, non son daqui. Ah, e ven aquí a velo? E veño a velo aquí, porque teño unha sobrinha e veño a velo, aunque me chega xa abondo andar por estas costas. Pero merece a pena vir, verdad? Pero merece a pena. É da que ven todos os anos? Bueno, non, porque antes non estaba ela aquí, pero eu xa vin hai 50 e tantos anos, estuve un mes aquí por Viveiro. Ajá.
Gustoume moito xa daquela. Pois deixe a disfrutar do Belén. Bueno, que... Pois vamos a seguir disfrutando aquí do Belén, que vamos a ensinar aquí a xente, porque vamos chegar á parte dos oficios, que ides ver agora, que además hai unha zona destinada ao mar. Vamos ver agora aquí a zona do carpinteiro de Ribeira, dos peixeiros. Son imaxes que parecen reais, o sea, a veces costa saber o que é de verdade e mentira. Antes pensábamos aquí o compañeiro El Pillo e eu que a comida era de verdad. Mira, vamos preguntarle aquí a esta xente que lle parece. Mira, hola, boas, que vos parece este Belén? Preciosísimo, cada año está más bonito. Sodes aquí vos? Somos de aquí. Sodes dos que vides que nos decían, hai xente de Viveiro que ven a velo de día, de noite. Nosotros venimos todos los días. De paso que vamos para casa, siempre venimos a hacer un recorrido. Sempre vedes algunha cousa nova? Siempre, cada año. De momento como estamos entrando y aún la verdad no nos fijamos mucho, pero pienso que eso es nuevo, ¿eh? Lo que está ahí, ese palomar. Sí, eso é novo, sí. E hai algunha sorpresa máis nova por aí, non vos la vou descubrir. Linda. Vamos allá a verla. Nada, deixo sí. Gracias. Adiós. Bueno, que decíanos, dime. Nada, como eu conto, entón vas polas Bueno, rúas de teño que Viveiro decir que isto é gratuito, por si alguén o está pensando. Claro, aí che iba a preguntar eu. Entendo que vas polas rúas de Viveiro, que é maravilloso. E de repente vas andando por aí todo gratis e todo de balde. Isto está dentro de... Claro, isto está aquí no adro da iglesia de Santa María e ti podes entrar, hai un portalón e ti vas entrando e velo de balde e podes entrar as veces que queiras. Maravilla. Isto está aberto durante todo o día e además hai xente que di que aquí hai como xente que xa é especialista en vir a determinadas horas. Hai xente que di hai que velo de día, hai xente que di hai que velo de noite e despois agora atopamos un señor que nos dixo que había que vir un día, así que fixera sol polo día nese momento no que está empezando a oscurecer, porque que é máxico. Entón, aquí cada un ten as súas horas preferidas. Vedes aquí, a parte da auga, a Nora que víamos antes, despois aí está, nesa portiña onde está agora a cola, están un misterio dos mártires, é bueno, é dentro dunha casiña. Mira, vamos a ver aquí a xente que anda por aquí, a ver que lle está parecendo Belén. Hola, podemos vos preguntar que vos está parecendo aquí isto? A verdade é que é unha pasada, un traballo impresionante. Sí, é moito traballo. É muchísimo detalle, a verdade que é impresionante. Que destacarías de todo o que viches ata agora? Pois eso, todo o curro que teñen porque é increíble. Merece a pena vir, verdad? Sin lugar a dudas. Gracias. Gracias. Bueno, van a estar, además, decíame antes, ata unha semana despois de Reis, aínda que hai tempo. Pero bueno, eu viría xa, porque xa vedes que non falta detalle. Hai que vir varias veces, porque decíanos a xente antes, sempre se ve unha cousa nova. Así que aquí vos deixamos con este Belén xigante, un Belén que, como vos decía antes, máis que verse, vívese, porque pensas que estás dentro. Bueno, alucinante, o da auga, sobre todo ese movimento, como farán. Ese muiño aí, bueno. Había máis garzas aí, todo. De todo, había de todo. Eu xa vos digo que ganas teño de ir aí a Viveiro a vivilo, como di Hilda, porque de verdade é fermosísimo.